O gusanillo en min pola fotografía nace de maneira casi casual. Non é que me guste decir, pero digo por respeto que eu non son fotógrafa, son unha intrusa. Non só polo complexo que temos de impostoras, senón tamén polo respeto que é para min o que supón a fotografía e o que supón as persoas que se dedican plenamente a ela, non? Cando estive vivindo en Madrid, xusto, pois, preto da miña casa había unha escola de fotografía e bueno, pasaba sempre por diante e un día dixen, vou entrar, preguntar, e máis que nada para retomar pois, a fotografía digital, porque eu viña da analóxica, non? Levoume pola deriva da expresión, digamos, máis artística, con elementos, con códigos máis vinculados á contemporaneidade. A fotografía dame bastantes espazos nos que eu podo traballar dunha maneira como moito máis ampla e, sobre todo, dame algo que a min interésame moito neste contexto no que estamos vivindo, non? Que é utilizala como unha ferramenta de resistencia. Entón, claro, dame un espazo realmente de reflexión, realmente de traballar a imaxe, traballar os códigos, traballar a relación ca persoa que se vai a chegar dunha maneira como moi profunda, non? Volqueime exclusivamente a falar pois isto, a relación que nós temos cos animais, non só unha relación antropocéntrica, de separación totalmente das especies, de opresión totalmente hacia a especie animal, ainda que non seamos animais tamén, non? Senón tamén, pois, bueno, replantexar e falar desa relación de cuidados que tamén as hai, non? Sei que traballo nun campo que ao final é o campo do arte contemporáneo, un campo bastante difícil, pero para min era importante tamén falar deste tema aí, non? Tal como denominamos, digamos, por un lado as investigacións de explotación animal dentro da fotografía, que eso fago xunto a unha asociación que se chama Animals View, que somos un 98% mulleres, e aí traballamos en proxectos de fotodocumentalistas e fotoperiodísticos de investigación, digamos, clásica, non? No que nos enfrontamos precisamente a explotación pois que se fai dos animais de maneira pois industrial, basicamente, non? E logo, claro, cando falo de investigación, digamos, nos meus proxectos artísticos, pois, bueno, pois é esa fase de investigación na que, claro, é distinta, non? É unha investigación, digamos, máis academicista, por decirlo así. O caso do traballo do Anima é un proxecto ou un traballo que reflexiona da nosa relación, neste caso, cos porcos a través da matanza do porco, non? É un traballo, ademais, que era para min moi importante traballalo a través de metáfora, e a metáfora que mellor veume para aquí foi a compaña, non? Ou a Santa Compaña, como moita xente a coñece, non? Entón, é un traballo que me levou a unha parte como moi profunda do noso folclore, non? Claro, o noso folclore para min non só é a parte supersticiosa da compaña, senón tamén a parte tradicional da matanza do porco, eso ao final confórmanos como entes, non? E logo tamén plantexar a través de isto a relación non só de medo para nós, senón do medo no propio animal, non? E, sobre todo, conceptos tan importantes como o concepto da traición, non? De como nós, como individuas, non? Traicionamos a un ser de outra especie que estamos coidando e alimentando durante todo un tempo e logo acabamos ca súa vida, non? Anima rematou nunha peza de fotolibro e tamén nunha peza audiovisual. Bueno, o fotolibro, como che decía, pois, bueno, pois foi levado a cabo por a editorial A Lauda Negra, e logo, bueno, pois tamén como a peza audiovisual, pois, bueno, pois pudo dialogar en espazos tamén aquí en Galiza, non? Como a Xoane dentro do Festival de Intersección, comisariada por Sara Donoso, ou, bueno, pois, ou aquí en Santiago, non? Xunto con xente do colectivo Colapso, non, a través de unha
nunha intervención sonora con Chago nun espazo como El Muelle. En Ánima, acórdome perfectamente como foi a primeira vez, dende levo anos xa documentando explotación animal, que tiven que deixar a cámara e irme. Non afasteime nun espazo, tiveme que recolocar porque foi como superoume ese momento, a mellor non estaba eu anímicamente tan forte como pensaba ou non había conseguido, non? Pois eso, como acadar as ferramentas que temos, sobre todo as investigadoras, non? Para poder documentar ese traballo. Sí, tiven que marchar, ti tes tamén que cambiar, digamos, a túa mentalidade, non? Dicir, ti non tes que disociar cando estás en estos espazos, non? Senón non podes sacar o traballo. Para min é importante hibridar, é importante usar as distintas materializacións en función do que queiras contar, non? Por lo xeral son temas que, bueno, pois difíciles, algunhas veces controvertidos, entón, pois, bueno, necesitas ter unha base teórica moi forte. Tiven a sorte de durante, bueno, pois a miña curta carreira profesional, pois estar sempre traballando con xente que ven da filosofía, que ven da socioloxía, que ven da poesía. No caso de Bestia, acceder a un entorno tan masculinizado non foi... A ver, foi difícil acceder, pero logo dunha vez que estás dentro, precisamente, ao ser muller, digamos, os homes collen un rol aí, a maioría deles colleron como un rol como de protección, por decirlo así, por unha parte, e por outra parte como de, bueno, pois o que teñen a maioría deles, non? Como de, mira todo o que sei. Entón, no caso de Bestia, foi moi doado, porque non paraban de falar e de contar, non? Non creo realmente que a fotografía poda facer un cambio social no contexto actual no que vivimos, é dicir, sería como darnos demasiada importancia, non? A min gústame decir moito isto, non? Que co meu traballo simplemente pretendo deixar pequenas semillas nas persoas que se achegan a él, non? Evidentemente, unha semilla sabemos o importante que é, non? Se vamos regando con cuidadiño, vamos coidando, pode dar frutos, non? Polo menos que se faga esas preguntas que me fago eu, día tras día, non? Pois, eso, en relación ao espazo natural no que vivimos, a relación aos animais, a como relacionamos con eles, con elas e con eles, como facemos, non? Sobre todo tamén o deseso de que entendamos o sistema no que vivimos, non? E como afecta digamos, a todo aquelo que non teña o poder hexemónico, non? Básicamente, eu apropiome dese desexo meu personal para simplemente facer que a xente se achegue un pouquiño máis ás preocupacións que eu teño ante o mundo que nos rodea.